Eu toda a vida fun moi purista e tratei de representar o que recollía tal cual ou sea, tal cual nunca vai porque unha vez que o pos enriba dun escenario pois xa tes que, non sei, presentar algo con non podes presentar calqueira cousa, a veces as recollidas pois son así un pouco trapalleiras ou pero sempre fun partidario deso, pero bueno, hoxe en día penso que tes que saber o que faz e onde o presentas, ti non podes ir, non sei, no momento eso que estás enriba dun escenario, pois tes que ofrecer tamén un espectáculo que vai a ver o público e lle ten que gustar ao público, non sei, despois respecto á lingua, eu tamén monto todo tal cual, pero bueno, aínda hai pouco, pois eso, montamos un canto de reis que era en castelán, pois para un concurso de normalización lingüística aí en Zas, e se traduciu ao galego sin ningún problema, vamos, o sea, son purista, pero teño a mente aberta, vamos. No tema do baile, a hora de ensinar baile... No tema do baile eu trato de reflexar, bueno, dentro de un orden o que recollo tamén, tal cual. Pero bueno, ainda non me vi nunca na tesitura de ter que cambiar algo pola razón que sea, polas exigencias do espectáculo ou tal, non? Pero non me importaría cambiarlo, vamos, o sea, tes que saber o que é, bueno, ponerle nombre, bueno, non sei como decirlo, pero creo que se pode cambiar o que sea, pero bueno, saber que o tradicional é isto e o que cambias sin ningún problema. A fin de contas sempre estás ofrecendo un espectáculo, non